Brutales os nosos festivais, pero falamos deles e da importancia, do impacto económico que supoñen para Galicia, que é algo boísimo, pero Adri, falamos deles como se fora algo novo cando isto é de toda a vida, porque digamos que os festivais é algo así como as verbenas do século XXI, non? Que razón tes, Lamela, porque son verbenas de toda a vida, as que iban os nosos avós, os nosos pais, pero en lugar de tocar grupos modernos, pois nas verbenas tocan orquestras, dúos, bandas, música de verdade. Eu non quero entrar en polémica, pero hai que dicir que hai algunha verbena que é bastante mellor que algún festival que hai por aí. Empezando polas de Vilalba. Bueno, pois nós quixemos facer un experimento, non? Mandamos a Carlota ao Resurrection Fest, un dos mellores festivais de España, eu estive ali 4 anos, heavy metal, hardcore aí, bueno, é a cuna xa case mundial deste xénero. E mandamos a Hilda ás festas patronais de Lavacolla, a ver se isto é algo interxeracional ou aquí as cousas, as posturas achéganse máis do que pensamos. Eu penso que sí. Imos velo. Achegámonos ao Festival de Festivais en Galicia, ao Resurrection Fest. Máis de 120.000 persoas dispostas a escoitar música e a pasalo ben. Quería preguntarvos, en Portugal tedes verbenas? Verbenas? Que es verbenas? Verbenas é unha festa tremenda que se fai no pueblo, hai un palco da orquesta, está todo o pueblo. Temos santos populares. A verbena, a sesión vermú, nesta daqui de Lavacolla, vedes que toda a venciñanza se chegou porque ninguén se quere perder esta festa. Que lles trae ata aquí? Eles e elas tamén o teñen claro. Aquí, equipo verbena. Que che aporta un festival que non che aporta unha verbena de pueblo? No sé, un ambiente más concreto, ¿no? El pogo. Que é o pogo? Podemos facer unha pequena demostración? De verbenas ou de festivais? Eu son máis de festivales. Yo de festivales. Festival, por supuesto, sí. E que ten un festival que non teña unha verbena así máis especificamente? Decibelios. Camping. Dura máis días e los grupos. A música está en decadencia, entonces para mí creo que é máis o xuntarse e o estar todos xuntos. Sin comparar la cantidad de gente y tal, todo el escenario, sí. O que temos aquí nas verbenas non se ve nun festival, pero vamos, nin de broma. Bueno, non te intimidar cos veciños, no festival hai moitísima máis xente. O ambiente, non sei, é diferente, é diferente. O ambiente, as familias, todos xuntos, abrimos xantar, vimos á tarde, os hinchables por nenos, non ten nada que ver. A sesión vermú, que é algo imprescindible nunha boa festa. Moshpit de metal. De metal. O Crowdsurf, el Circle Pit. Ten máis dúas cousas. Ende fun ao son do camiño. Ai, é que o son do camiño está moi ben. Que vella todo mundo a verbena, que é moi bonita. As verbenas están moi ben tamén, pero a mí no que Paquito Chocolatero non é o meu. A ver, a verbena é moi tradicional, de sempre. Que é máis importante para vos, a música ou a experiencia? La música, ya que venimos a un festival es por la música. E para nas aldeas a verbena é de sempre. Eu prefiro os festivais, o ambiente, pelo negro, camisetas negras, melenas. Na miña época non había esos festivales. Que son os dos moi buenos. Sí, pero aquí estades nun festival. Que sí, claro. Aquí está o equipo festival. Veciñas, banda, orquesta, cantina, non hai que pedir máis. Estades todos convidados.